Há nas palavras perguntas, respostas, mistérios por desfazer. Sentido sem para tudo e para nada, no mais belo livro que eu li. Dende Gali chega Rescate en Audio. Recuperamos os clásicos da nosa Lix. A vida ven as orellas. Cal será o libro que chega hoxe a nós? Do mais belo livro por vir. Boas e saúdos a toda esta comunidade literaria de Galix. O meu nome é Alex Mene e son escritor. O libro que quería rescatar hoxe titúlase Os ecos do lume, do escritor Anxo Fariña, e publicado por Xerais en 2019. Días despois de ler Os ecos do lume, o resón das súas palabras volveu a citar a miña mente, porque o libro nos mergulla nun mundo subterráneo que o autor ofrece para falar de ecoloxía, de incomunicación, de egoísmo, de amizade, de amor. Un libro tan intenso que semella ser unha pequena pedra que cae na superficie líquida das nosas emocións. O impacto da súa lectura provocará unha serie de ondas concéntricas que nos obrigarán a repensar a nosa relación co planeta, coas persoas, as que queremos e coa tecnoloxía. Os ecos do lume é unha viaxe iniciática dun adolescente de 12 anos que olla o mundo a través do móvil. Porén, a súa pasividade terá que dar paso a unha nova actitude se de verdade quere salvar a terra na que vive, salvar o seu irmán e a si mesma. Como Alicia no País das Maravillas, a moza protagonista vai meternos por un buraco escuro a través do cal observaremos a realidade alén das apariencias. Descubrirá que ás veces a diferencia depende do punto de vista e que os monstros podemos ser nós e non os demais. Con ela e os habitantes introterrestres cruzaremos o outro lado do espello para comprender que o universo no que vivimos é unha arañeira onde todos e todas estamos conectados. Do mais belo livro por vir.